O plan de axuste do Concello de Chantada foi aprobado onte en sesión plenaria cos votos a favor dos 5 concelleiros do Grupo de Goberno INTA, dos 3 do Grupo Nacionalista e dos 2 do PSOE. Pola súa banda votou en contra o Grupo Popular. Un plan que reflite os previsibles ingresos municipais para facer fronte á débeda financeira de crédito do Goberno Central para pagar os 2.637.468 euros a provedores. Deste xeito, a previsión de ingresos e reducción de gastos do organismo local para os vindeiros anos é a seguinte: 130.000 euros a maiores que recadarán pola subida do IBI imposto polo Goberno, que pasará dun 0,4 a un 0,6% nos vindeiros 2 anos. Tamén subirá o ICIO ou imposto de construción, que pasará do 2 ao 3%, o que supera a maiores aproximadamente 50.000 euros anuais de recadación. Estímase reducir o gasto corrente e inversións en 300.000 euros con medidas como reducción e reagrupación de contratos menores e diminución de gastos enerxéticos. Pasamos ás taxas. Neste senso farase un reaxuste das mesmas. En principio está previsto que se empece a cobrar no rural as correspondentes á recollida de lixo, imposto que ao de agora tan só se pagaba no núcleo urbano e que suporá con este a ampliación duns 30.000 euros anuais a maiores para as arcas municipais. Poñerase tamén unha taxa pola utilización de instalacións deportivas municipais. Os impostos de recadación tamén subirán para os garaxes combados e o incremento será de 5 euros, polo que pasará de 18 a 23 euros anuais. Estudarase tamén a posibilidade de que a matrícula dos usuarios das escolas deportivas pase a ser cobrado polo Concello, taxas que ata o de agora eran xestionadas polo Clube das Escolas Deportivas. Pola súa banda non se tocarán os soldos de funcionarios nin de persoal contratado polo Concello, como tampouco se reducirá o mesmo. Tampouco terá ningún tipo de reducción os servizos sociais. Un plan de axuste obrigado polo Goberno Central para poder acollerse ao crédito de preto de 2.700.000 euros para facer fronte ás obrigas pendentes do Concello. Unha operación financiera que terán que liquidar en 10 anos, con 2 anos de carencia e un interese do 5%, o que supón uns intereses de 842.568 euros. En total, o Concello terá que devolver por esta operación 3.480.105. Poñer o pleno cada 2 meses.